A construción do Barbanza aposta pola formación para contar con novos traballadores. Empresarios destacan o bo funcionamento da FP para que os novos profesionais dominen a teoría e poidan poñela en práctica nas empresas. A formación é unha parte fundamental para contar con novos traballadores en todos os sectores, un no que se está a rexistrar falta de man de obra e na construción. No Centro Empresarial da Construción do Barbanza, encabezado por José Manuel Dios, notase esta carencia de profesionais. É algo que polo que se fundou esta asociación, formar os traballadores para ter a demanda de traballo que temos era, por exemplo, que temos moita carga de traballo. Apunta que hai xente que amosa interese, pero pouca. Esta juventud que non é como neutra, e por eso estamos colaborando coa formación, co Centro de Formación Profesional para adquirir e ter mano de obra para o traballo. Dende que o Cifcoroso implantou os ciclos de edificación e obra civil, están a incrementar o número de profesionais. Pouquiño a pouco, paso a paso, vamos nesa línea. A ver se animan estes rapaces para buscar e aprender un oficio, que é o que fai falta para esta sociedade. Xa que tamén se trata dun sector cunha alta taxa de empregabilidade. De feito, temos aquí unha bolsa de emprego e a xente está se anotando para traballar desde a asociación no polígono de Sarás, que estamos ubicados, poden vir ali e se queren traballar, hai sitios onde se poda traballar dependendo do que queiras facer ou onde queiras traballar, o sea, hai donde traballar. O que quere traballar, hai donde traballar. Antes da pandemia, a construción estaba a pasar por un momento de gran demanda, algo que se prolongou. Son ciclos, non? A construción ten ciclos, a economía ten ciclos, é así. A pandemia non foi unha transición de nada, foi o que foi, unha pandemia. Paralizou unha serie de actividades, paralizounos un pouco a todos, non? A forma de vivir, cambiou a forma de ver as cousas, pero nós na construción, ao fin e ao cabo, non notamos esa... Polo que apunta que na actualidade só falta unha cousa. Personal, a xente que sea consciente de que falta oficio, a xente ten que ir a traballar. Nós estamos aquí nunha asociación de empresarios precisamente para contratar xente, que en genera o traballo son as empresas. Este tipo de escola de formación profesional son os que forman os rapaces de forma teórica. Nós estamos para enseñalos de forma práctica, vale? E cualificar, completar esa cualificación dos traballadores. Ten que estar todos xuntos. Pero non só é a formación e as empresas, senón a administración tamén. A administración interesa o que lle interesa, pero, ao fin e ao cabo, tamén chaman a un electricista, chaman a un albañil, chaman a un carpinteiro. Afirma que saben cal é o problema, pero miran para outro lado. Hai certos sectores da administración, pero sí que hai outras da Xunta que sí que están fomentando a formación dual, ca teoría e máis cas empresas, ca práctica. E en esa línea vamos a seguir, pero hai que darlle máis hincapé, hai que darlle máis forza, apostar por ele, e a ciudadanía que sepa que o futuro está no oficio. E destaca a importancia de formarse sobre o terreo nas propias obras para poñer en práctica o que se aprende nas aulas. Formación profesional, aí temos un stand de obra civil de CICP de Coroso, que tamén enseñan materiales, enseñan construción. A ver, o oficio, para encofrar, non o van a enseñar aí, van a enseñar con nós. A manexar a ferramenta tamén con nós, ainda que sepan o que é a ferramenta, un robot, un cuadro eléctrico, unha alimentación, vale? Teñen que vir a traballar, teñen que vir as empresas a formarse, como formamos todos, eu tamén incluído. Algo que tamén vai acompañado de remuneración grazas á formación dual.